Preto de nós hai ecosistemas mariños descoñecidos pero fundamentais no mantemento da vida da nosa contorna e tamén da economía. Un destes ecosistemas é o formado polas pradeirías de Seva, unha planta que acolle moita vida e representa un dos pilares da dinámica do medio mariño das rías e un medio especialmente importante para a economía da xente do mar. Preto de nós, a pé de praia, como quen di, está ese ecosistema descoñecido pero necesario. Os bosques do mar. Son Xaquín Rodríguez e isto é O Salnés, unha terra para coidar. Ola, soy Marta Lois, presidenta do colectivo ecoloxista do Salnés e quero convidarvos a descubrir con nós os segredos da natureza da nosa comarca e axudarnos na nosa loita pola súa conservación. Se queres facerte socio, só tes que poñerte en contacto con nós no teléfono 680 580 086. Contamos con vos. E para falar deste tema temos hoxe connosco a Víctor Camaño. Víctor é un amigo de toda a vida. Foi profesor de bioloxía e xeoloxía, agora está xubilado. Víctor ten unha especial sensibilidade e interese polo medio mariño. É un gran coñecedor deste medio. E ademais, desde hai moitos anos é membro activo do colectivo ecoloxista do Salnés. Bo día, Víctor. Hola, bo día, que tal, Xaquín? Pois moi ben. Vas a falar dun tema que ten unha connotación afectiva para ti. Comenta un pouco, se queres. Sí, ten unha acepción afectiva porque realmente eu, a miña infancia, que ese período tan feliz da túa vida sempre, pois desenvolveuse na fianteira. E como conto eu, se desenvolvía pois no inverno xogando polo monte e no verán, pois basicamente ou ben bañándose ou ben correndo polas praderías de Ceva e pescando e bueno, descubrindo un mundo que antes era algo descoñecido para min, pero que eu penso que incluso no futuro me levou a estudiar bioloxía e a especializarme directamente en zooloxía marina. Falas entón das pradeiras de Ceva, aínda que aquí nos Salnés escoitase máis Seva, non? Será unha desas palabras afectadas pola forma de seseo, supoño. Entendo que sí, que aquí o seseo das Rías Baixas levou a chamarle Seva, aínda que, por exemplo, en Canarias a estas praderías se lle chaman sebais, non? Que me extrañou, pero eu entendo que é ese seseo característico das Rías Baixas que transformou a Ceva en Seva, non? E que realmente estamos falando desas de praderías de unha planta que se chama zostera. E que é a Seva? Unha alga, unha planta? Como definirías a Seva ti? A ver, realmente é un vexetal, é unha planta, non? Podíamos pensar que no mar solamente hai algas, pero aquí nos estamos a referir dunha planta, polo tanto, que ten raíz, que ten talo, que ten follas, flores e froitos directamente. A xente sempre a ve como alga, pero realmente é un vexetal bastante evolucionado que acabou, por decirlo así, volvendo na súa evolución ao mar, e ali, pois en zonas próximas á costa, donde bueno, realmente hai moitas afluencias de auga doce, non? Ríos, regatos e filtracións, pois neses lugares lamacentos acaba crecendo esta planta e se acaba dando moi ben e creando un ecosistema moi vivo e moi rico, non? E onde se atopa esta planta? É dicir, unha persoa que nos este escoitando agora, onde tería que ir para ver unha pradeira de Seva? É dicir, sería algo complicado ou é moi frecuente? A ver, é unha planta ou un ecosistema abundante aquí na nosa zona. Lóxicamente a podes ver en todo o que é a enseada do Umie e o Grove, pero, por exemplo, eu que agora vivo en Cambados, pois realmente na costa cambadesa tamén se está desenvolvendo. Así que non é nada complicado no Salnés achegarse a calquer zona do litoral entre Cambados e o Grove e ver esta planta tapizando os fondos mariños.
E por que é importante esta planta? É dicir, dedicamos este capítulo a sebas, praderías mariñas ou praderías de seba. Temos nos Salnés moitos ecosistemas moi diversos, pero cal é a razón de que este sexa un ecosistema singular e especial? Ben, realmente estas praderías, pois bueno, si falamos xustamente na de Umia e o Grove, son as zonas mellor conservadas de Galiza, que é unha xoia da natureza, non? A pradería de Zostera, pois bueno, aquí ten unha gran extensión e ademais presenta unha gran biodiversidade ou diversidade de especies mariñas. Así que realmente pois vale a pena, non? Neses lugares onde as augas doces e salgadas se mesturan, pois, bueno, se acaban dando unhas condicións ideais para que vivan moitísimas especies, non? E nós temos a gran sorte, aquí ao lado de onde vivimos, de poder disfrutar de un ecosistema destas características, non? Donde se dá un equilibrio perfecto entre ben a Zostera e toda a diversidade que acolle, non? Ademais, hai que darse conta que, ben, quizá dos seres vivos máis simbólicos relacionados con estos, non a nivel productivo, económico, digamos así, son as aves mariñas, non? Así es que esta zona directamente forma parte da Rede Natura 2000. Fai moita referencia á importancia a protección das aves, tamén unha zona considerada CEPA, ou sea, Zona de Especial Protección de Aves, e desde hai moitos anos está incluída dentro do convenio Ramsar, que tamén é outro deses convenios internacionais que protexe aqueles santuarios naturais que son puntos claves na migración das aves mariñas. Vamos, que é un lugar que alberga un dos valores importantes da nosa comarca, non? Refiriste ás aves acuáticas e ás aves mariñas, que son a base destas figuras de protección que comentaches, non? De Ramsar, zona CEPA, refugio de aves, zona protegida. Pero aparte desto, por que é importante en diversidade? Por exemplo, non falar só en diversidade de aves, supoño que te refires a máis especies, non? As aves mariñas, a verdad que son, bueno, seres vivos, animais impresionantes desde o punto de vista de poder visualizalos e poder disfrutar deles, un gran tamaño e toda unha gran variedade de especies, pero é certo que a seba é algo máis, non? E nesa parte máis mariña, por decirlo así, se podía incluso facer unha clasificación por grupos falando de eses elementos emblemáticos, non? Diría que, por exemplo, os cabaliños de mar, que son un grupo de peixes bueno, que se chaman signatiformes, porque teñen as dúas mandíbulas fusionadas a maneira de un tubiño e que dá unha especie de forma de cabeza ou de cara semellante a un cabalo, dai o nome dos cabaliños, pois quizás sexa a especie máis emblemática. Aquí hai dúas delas, e por iso é tan importante esta zona. Decir que tamén dentro deses signatiformes hai outros grupiños que teñen forma de anguía, non? Que chaman cobras de mar. Quizá non son tan coñecidas porque non teñen nin ese punto de beleza especial, pero sí, en cambio, son abundantes e poden servir para esas cadeas alimenticias tan importantes como son as aves. E despois, cando falas dunha zona lamacenta, donde veñen as aves a alimentarse, pois que vive realmente nesa lama? Pois nesa lama creo que habería que destacar dous grupos, non? Un grupo deles serían os vermes mariños chamados poliquetos en xeral, que hai unha gran variedade, unha gran riqueza. Pensemos que se utilizan como engado cando imos a pescar directamente, pois hai que pensar que están aí para a alimentación das aves e de moitas peixes que con marea alta acaban achegándose por aí. E despois, como vemos aquí, esta zona realmente ten unha certa vinculación co marisqueo, donde habería que falar tamén de unha gran variedade e riqueza de moluscos. Eu recordo un artigo que fixeras ti hai anos naquela revista do colectivo ecologista do Salnés, o Bugallo, que era sobre as praderías de seba, e comentabas, chamábaslle exactamente bosques de mar ou creo que era fábricas de vida. Por qué? Sí, falábase deso porque quizá esa parte, non, relacionada coa produción pesqueira ou marisqueira é algo que non se ve directamente, pero que sí que hai que ter en valor ou poñer en valor que cando falamos de que vivimos nunha zona donde é moi rica en pesca e marisqueo,
pois realmente aí é onde se desenvolven os primeiros estadios de moitas das especies, especialmente peixes comerciais que acaban poñendo ali as súas postas e posteriormente se desenvolven nun lugar, aquela fábrica de vida nun lugar donde teñen o necesario que é especialmente comida e, protección, que é o que buscan casi todas as especies. Entonces, esas primeiras fases que para nós pasan desapercibidas non o fan cando son especies comerciais como rodaballos, lenguados, sollas, douradas, lubinas. Entón, nese caso, sí que vemos pois unha especie potencialmente comercial e interesante desde o punto de vista económico, pero que as súas primeiras fases de desenvolvemento se realizaron precisamente aí, nesas fábricas de vida, nesas praderías, que moitas veces pois se comparan cos grandes arrecifes de coral de outras latitudes, non? De feito, é algo semellante a un arrecife de coral das latitudes medias, por decirlo así. Entón serían como as garderías do mar ou as incubadoras do mar, non? Onde as especies estas, na súa fase larvarias, necesitan unhas condicións especiais, non? Exactamente que se necesita para que estas especies se desenvolvan así? Ben, o que se necesita sempre, lóxicamente, unha parte de auga que se conserva, sempre, incluso coas mareas baixas directamente, e despois, nesas etapas en que os peixes ou os seus estadios tempranos dos peixes realmente pois teñen o que buscan, non? Necesitan pasar desapercebido para que non sexan comidos directamente, e como é un ecosistema tan diverso, tan biodiverso, pois tamén necesitan que ali haxa alimento para eles, non? Eso se consigue. Non se consigue nun banco marisqueiro de area, pero si se consigue nunha zona de produción como son os ecosistemas de zostera marina, non? E ao ser un ecosistema tan valioso, a pregunta é inmediata, non? Cales son as ameazas das praderías mariñas? É dicir, por exemplo, o cambio climático afectaría? Sí, co cambio climático habería moitas cousas que falar, non? Pero sí, evidentemente, o cambio climático é un problema global, directamente, que estamos falando de que está vinculado coa proporción de CO2 na atmósfera especialmente, como gas, que aumenta a temperatura global do planeta, pero hai outros problemas que tamén afectan directamente, non? En calquera dos casos, nós vivimos nunha zona turística en xeral, donde, pois, por exemplo, as embarcacións poderían estropear gran parte desas zonas si se empeza a utilizar como tal, non? O marisqueo debería ser un marisqueo, sostible tamén desde ese punto de vista. E despois que temos que ser conscientes de que a contaminación por unha gran cantidade de poboación, non? Aquelo de as augas non ben depuradas tamén afectan estas zonas, son zonas sensibles, non? Unha vez que están nas condicións adecuadas, realmente pois son lugares que se conservan durante moitos anos, non? Pero en cambio son moi sensibles a alteracións que poden ser simplemente por a gran cantidad de limos que se acumulen, que as augas acaben non estando cristalinas, e neste caso, sobre todo, por aumento exagerado de poboación, non? Entón, que medidas habería que tomar para que estes ecosistemas estén en boas condicións? Como sempre, unha das medidas máis importantes, ainda que non o pareza, primeiro é dalos a coñecer, non? É aquelo da divulgación ambiental, saber que realmente tes un valor e non tes unha extensión de lama con unha serie de algas, non? Que aquilo é moito máis, que ten un gran valor ecolóxico, non? Despois, lóxicamente, tamén está o perigo do turismo excesivo que, hasta certo punto, estas zonas non as ve atractivas, pero son imprescindibles para os que vivimos aquí nestes lugares directamente. Casi sempre o turismo ve praias e outro tipo de medios que realmente estes lugares non nos poñen en valor. Así que pensamos que aí tamén sería necesario un aspecto de avaliación, de educación ambiental e despois dar a coñecer directamente
estos medios, non? Aí pode xogar, deben xogar un papel importante as administracións e tamén as, ONGs como son o Colectivo Ecologista do Salnés, por exemplo, non? Despois hai que ter cuidado cando as zonas se adican a un turismo excesivo, se debe ter moito cuidado en que, que cando aumenta moito a poboación, parte das augas que chegan ao mar pois non están depuradas como debería estar, non? Hai que controlar tamén a protección con respecto a embarcacións turísticas e creemos tamén que, que se debe dar a coñecer entre a poboación local, non? O ideal sería que esa poboación fora consciente do gran valor que ten eses lugares, eses ecosistemas e que en parte o seu futuro depende da súa conservación. Entón, crees que é un recurso que a xente ten que coñecer porque beneficia as comunidades locais, é dicir, coñecer e conservar, claro. Como explicarías a alguén en que beneficia a seba, a zostera, a xente dunha zona? Ben, non hai unha relación directa, primaria, por decirlo así, pero si hai unha relación a longo plazo, non? O que decíamos, e son lugares donde as especies comerciais empezan os primeiros estadios da súa vida, pois está claro que para que haxa especies comerciais necesitamos que eses lugares estén aí, se amplíen, non se contaminen nin se destrúan directamente, non? Despois aquí tamén, xustamente no enseado Miogrove, vemos que hai pois unha serie de oficios que están relacionados co mar directamente, non? Estaba pensando do marisqueo, que se necesita pois trasladar directamente a este tipo de xente que conservar estes ecosistemas son bons para os primeiros estadios larvarios tamén das especies que se marisquean directamente e que debería haber unhas boas prácticas á hora de realizar as labores de marisqueo, pero tamén as labores para conservar e que perduren estes ecosistemas de cara ao futuro, non? Realmente, as persoas que viven directamente do mar deberían pois ter en conta que deben facer todo o posible porque este tipo de ecosistemas se manteñan e despois que temos tamén que optar por un tipo de turismo de natureza. Este non é un turismo masivo para realmente que te parece espectacular unha imaxe dunha playa paradisíaca, senón que aquí o que sí temos que ver é o resultado, non? Así que hai que potenciar ese turismo de natureza porque tamén nos pode axudar a entender como a xente que coñece ben este tipo de medios pois realmente os valora, non? Paréceme interesantísimo isto todo que comentaches. Estamos chegando ao final. Que mensaxe dirías a xente, os que están escoitando, sobre este ecosistema tan importante, tan descoñecido? Que lle dirías a xente para rematar? Ben, eu antes poría en valor unha cousa, sobre todo cando falamos de destrucción de ecosistemas, unha das cuestións que máis nos preocupa na actualidade é ese famoso cambio climático, non? Producido en gran parte por consumo excesivo de combustibles fósiles e unha gran emisión de CO2 ao espazo. Hai un dato que é moi significativo da importancia que teñen estes ecosistemas para loitar contra o cambio climático. Pensemos que este tipo de ecosistemas ocupa aproximadamente o 1 por 1000 de toda a superficie oceánica, non? Pero que é chocante é que cando sabemos que ese 1 por 1000 da superficie oceánica se transforma na retención do 25% de todo o CO2 que absorbe o océano. Entón, parece impresionante esta cifra e parece que temos aí un valor espectacular, non? Cando pensamos en defender os ecosistemas, realmente estamos pensando en defender a vida e a calidad de vida das persoas. Entonces creo que debería quedarse con eso, que defender un ecosistema e ter sensibilidade para pensar no ser humano e que estamos defendendo a vida dos seres humanos. Pois moitas gracias, Víctor. Acabasnos de demostrar que temos ao noso lado auténticas xollas e que ecosistemas como estes é preciso coñecer, conservar e protexer a toda costa.